A Pobra reunirase con Portos de Galicia para por solución ao conflito co Club Remo Puebla. O alcalde da Pobra do Caramiñal reunirase esta semana coa presidenta de Portos de Galicia para chegar a un acordo tras o conflito surdido pola cesión dunha nave na zona portuaria ao Club Remo Puebla. Un conflito que ten a súa orixe en setembro do 2020 cando o recedor trasladoulle a Portos de Galicia a necesidade dun espazo para que o club puidera desenvolver a súa actividade. Nesa reunión valoreouse a posibilidade de, de ocupar unha das naves situadas preto do edificio de usos náuticos. Ao mes seguinte, en outubro, un representante de Portos entregaba directamente as chaves á directiva do Club de Remo sen solicitude formal de ocupación ni autorización previa. Que Portos abreu lle a porta ao Club de Remo para que entrara no, na nave e despois empezou a facturar sin mediar absolutamente ningún tipo de solicitude ni autorización oficial por parte de Portos de Galicia. Nunca, nunca o Concello chegou, non lle dou tempo nita siquera a, a solicitarlo, nin o propio Club de Remo, e, eh, e, sin embargo, e nunca houve unha autorización na que se establecera pois, esta vai a ser a tasa que se vai a cobrar, cousa que, por certo, eh, determina a lei que, de, que debe ser así. E, eh, e a partir dai, pois, empezou unha confrontación entre o Concello e Portos de Galicia, efectivamente, na que nos lle reclamamos, primeiro, que non aplicaran ninguna, ninguna cota. Aquí quero recordar, e non sei en que se basa Portos de Galicia para, para aplicar estas, para facturar eh, esta taxa de ocupación, porque no caso de autorizacións de uso en precario, a lei permite que durante un ano prorrogable outro ano, a lei de patrimonio de, de, de Galicia, de patrimonio se refiere ao patrimonio posesións que ten Xunta de Galicia, durante un ano e prorrogable outro ano que pode ser de maneira gratuita cando non hai intereses económicos, cando non hai un, un, un interés crematístico. Vamos. A pesar da reclamación feita polo Concello a Portos para que non aplicara a tasa, posto que o Club de Remo é unha entidade sen ánimo de lucro, os recibos seguiron chegando ata acumular unha débeda de máis de 13.000 euros que foi mitigada por unha subvención nominativa por emerxencia. Ben, esa situación na que xa se eh, se reclamaban 13.000 euros ao Club de Remo obrigou a conceder unha subvención nominativa por emerxencia ao Club de Remo. Nos sorprende que a representación do Club de Remo que dou a rol de prensa a semana pasada non mencionara este aspecto porque é importantísimo. O Concello non permitiu que o Club de Remo entrase en risco algún de desaparición nin pudese deixar de solicitar subvencións por ter deudas cada triga, senón que habilitou esta subvención de emergencia por 15.000 euros, porque os 13.000 euros de deuda que tiñan había que sumarse o recargo. Na actualidade, o Concello traballa na solicitude de concesión desta nave e tamén do actual edificio de usos náuticos, un proxecto que está pendente de ampliación debido ao cumprimento das condicións exigidas pola Deputación da Coruña nos atopamos eh, o expediente de solicitar a concesión do edificio de usos náuticos. A Mayores temos que solicitar a concesión desta de, de nave. Eh, a Mayores estamos tamén tramitando a subvención da Diputación de 300.000 euros que nos concederon unha subvención nominativa, como sabedes, para ampliación do Clube de Remo, para un proxeto total de 390.000 euros. Son todo trámites e procedimentos lentos e farragosos e que solicitan moitísima documentación para poder concedernos eh, un edificio que nos consideramos que é propiedad municipal que é o edificio dos náuticos e que Portos de Galicia non quere reconhecer. O alcalde tamén aproveitou esta mañá para mostrar o apoio tanto ao Club de Remo Puebla como a todo o deporte local.